cotizacións por desemprego. Por tanto, nos creemos que é o momento de cambiar esta situación. É certo que o conxunto de políticas de protección ao desemprego teñen que ver coas competencias do Estado, pero non é menos certo que o Estado desligouse desta realidade tomando decisións que van en contra das posibilidades de acceso a estas prestacións e que, por eso, moitas comunidades autónomas no conxunto do Estado tiveron que asumir esta responsabilidade e, por eso, moitas delas están por encima dos niveis de déficit que lle permite o Estado. Non é así o caso de Galicia. O caso de Galicia, que é a campeona de cumplir co déficit, precisamente é por non ser capaz de implementar políticas que cubran pois, a falta de protección que o Estado fai, por exemplo, os nosos desempregados. Outras comunidades tomaron iniciativas no sentido da protección e, por eso, moitos casos nos cubren as cifras do déficit. O que estamos plantexendo, por tanto, é a primeira disyuntiva. É posible facer políticas de protección dos nosos empregados? Sí, é posible. É unha iniciativa política e hai que tomar decisións. A quen se protexe primeiro? As bancas multinacionais, a banca que é provocadora da crisis ou aquelas persoas que, por mor dos demais da banca, perderon o seu posto de traballo? Parece claro que o Partido Popular e o bipartidismo decidiu apoiar a estes segundos e non así os traballadores desempregados. Pero tamén hai que decir que é necesario mudar as políticas de recortes ao respecto das condicións de acceso a estas situacións de desemprego. Dende que o goberno do Partido Popular chegou ao goberno, foron continuos os recortes, non só nas cantidades, sino tamén, como todos vostedes saben, na situación do que ten que ver coas condicións de acceso. E creo que é un dato moi importante. Cando o Partido Popular chega ao poder, pois a prestación media no conxunto do Estado era de 1.000 euros por desempregado, a día de hoxe é de 770 euros, é dicir, 300 euros por debaixo de cando chegaron. Por tanto, estamos nunha continua ataque a estes niveis de protección do noso desempregado, que o único que fan é pois, incumplir a Constitución. Que a día de hoxe subir a este estrado a plantexar que se respete a Constitución sexa revolucionario é unha cuestión que, dende logo, ten que ver coa degradación dun modelo. E un modelo onde aqueles que se din constitucionalistas, aqueles que dicen que é imposible mudar a Constitución porque hai que respetala, son os que a incumplen. E nosotros, xa a día de hoxe, consideramos revolucionario que se respete a Constitución, que no seu artículo 41 fala claramente de garantir a asistencia e prestacións sociais suficientes ante situacións de necesidade, especialmente ante a situación de desemprego. É dicir, o Partido Popular, que é o campeón do mundo da corrupción, o campeón do mundo da ilegalidade ao respecto da súa financiación, tamén é o campeón do mundo a hora de incumplir a Constitución que tanto defende. Vamos a ir a unha campaña electoral onde o Partido Popular dirá que é o garante da Constitución, do réxime constitucional e da unidade de España. Pero que o único que non vai a decir é que son os primeiros en incumplir a Constitución, por exemplo, neste artículo 41, que demanda dunha forma clara que os poderes de Estado deben de contribuir á asistencia en prestacións ás persoas que perden o seu emprego por mor das políticas económicas absolutamente suicidas de un goberno que ve a clase obreira como un elemento para seguir chuchando e seguir quitando recursos para drenar as grandes multinacionais e os bancos. A nosa interpelación é moi clara. A primeira cuestión é que lle planteamos e que vai a facer a Xunta de Galicia para compensar a situación de desprotección dos nosos desempregados cando está claro que esta situación non é asumida por parte de quen tenga competencia que o conxunto do Estado. A segunda é se desde esta Administración Pública, desde a Xunta de Galicia, vamos a trasladar ao Goberno do Estado que saia das vindeiras eleccións, se entenden que debe ser absolutamente necesario non só corregir os recortes ao respecto das prestacións de desemprego e das dificultades do seu acceso, sino implementar novas medidas que permitan que calquera persoa que perda o seu emprego sepa que ten garantizado, cando menos, un mínimo vital. Tamén nos plantexamos dunha forma clara e contundente que van a facer con aquelas situacións máis desesperadas. Non? Sabemos que o desemprego afecta de forma moi importante os maiores de 45, os mozos, pero tamén as mulleres. E estes colectivos necesitan pois, unha atención especial para evitar a súa exclusión e que a día de hoxe estean nunha situación onde prácticamente a mitad dos nosos desempregados leva máis dun ano de paro e, polo tanto, moitos deles con incapacidade de acceder a unha prestación. E, sobre todo, tamén lle preguntamos sobre unha iniciativa que nos creemos que é absolutamente fundamental. Vostedes saben que despois da reforma do Partido Popular para acceder a acumular períodos de cotización que den dereito a paro se compuntan solamente os últimos 6 anos e, polo tanto, non se poden acumular procesos anteriores que hubieran tido pues, cotizacións de 6 meses, de 3 meses, nos períodos anteriores de 6 anos. E nos lle preguntamos que considera a Xunta de Galicia respecto da modificación legal, que nos creemos xusta que, ao efecto de computar os períodos de desemprego, se poidan sumar calquera período traballado durante a vida laboral que non tivera dado lugar a alguna prestación de desemprego anterior. ¿No? Por lo tanto, estas son as nosas posicións. A primeira cuestión é denunciar
a abrumadora barbaridade de recorte en cuanto a prestacións que se fixen do goberno do Partido Popular, hai que recordarlo, 45.000 millóns de euros, unha absoluta barbaridade. A segunda cuestión é que políticas ten pensado implementar a Xunta de Galicia para ser capaces de complementar esta realidade. E a última é unha pregunta moi concreta respecto dunha posición da nosa organización que ten que ver con acumular os períodos de paro xerados con anterioridade aos 6 anos para que a xente poida acceder a estas prestacións. Así que vostede me vai a poñer encima da mesa o plan prepara, o plan demais, e lle pediría que, como vai a falar deso, me dé datos sobre a cantas persoas chegaron, pero sobre todo, porque despois eu teño turno para respostarle, de como aquelas notas de prensa le decían hasta dónde iban a chegar, a cantos desempregados iban a chegar, resulta que en moitos casos apenas cubriron o 10% do objetivo de cobertura que se plantexou no inicio destes plans concertados cos agentes sociais. Por tanto, é o seu turno, espero que sea capaz de poner encima da mesa algún tipo de esperanza, ainda que, dende logo, dende a nosa organización, entendemos que para vostedes isto non é unha casualidade, sino que é fruto do seu modelo político, que paguen a crise os máis débiles, a clase obreira, e que, polo tanto, esos 45.000 millóns de euros que se deixan de pagar aos desempregados sean utilizados para os de sempre, que non son outros que aqueles que nos levaron a esta situación. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señor Fajardo.